Comezo o pleno ordinario do mes de maio, co primeiro punto do orde do día, aprobación, se procede da acta da sesión anterior. Algúnha declaración de relación ca acta? Procedemos logo á votación. Votos a favor? Punto número 2. Revisión das unidades de poboación nomenclator, expediente 640/2026. Sí, por favor. Previo dictamen favorable da Comisión de Medio Ambiente, Sanidade e Patrimonio celebrado o 19 de maio de 2026, elevase ao pleno a seguinte proposta. Primeiro, modificar o nome dos 17 dos 96 lugares do Concello segundo o cadro que foi facilitado aos señores concelleiros. En segundo lugar, repercutir estes cambios no nomenclator do padrón de habitantes de Meis. E terceiro, remitirlle certificación deste acordo á Delegación Provincial do Instituto Nacional de Estadística. Algúnha intervención en relación con este punto? Algúnha intervención? Procedemos á votación. Votos a favor? Punto número 3. Aprobación se procede a declaración de especial interese municipal por concorrer circunstancias sociais das obras de mellora no local da planta baixa da Casa Escola da Igrexa, sito no lugar de a Igrexa número 1, San Salvador de Meis. Os efectos da bonificación do ICIO, expediente 438/2026. Procedo a Sí. Previo dictamen favorable da Comisión Especial de Contas celebrado 19 de maio de 2026, elevase ao pleno o seguinte acordo. Primeiro, declarar de especial interese as obras consistentes nas melloras no local social sito na planta baixa da Casa Escola a Igrexa, sito no lugar da Igrexa número 1A, San Salvador de Meis, cedido por un período de 10 anos á Asociación Cultural de Mulleres Rurais o Marco de San Salvador de Meis por concorrer nelas circunstancias sociais en expediente de comunicación previa de obra menor número 438/2026. Segundo, conceder unha bonificación do 95% da cota do imposto sobre construcións, instalacións e obras previstas no artículo 7.1 da Ordenanza Fiscal Reguladora do mesmo á Asociación Cultural de Mulleres Rurais o Marco de San Salvador de Meis para as obras descritas. Terceiro, notificar o presente acordo á entidade interesada e dar traslado ao Servicio de Tesourería do Concello para que leve a cabo as actuacións oportunas para a práctica da liquidación provisional bonificada do imposto segundo o acordado. Algúnha intervención? Algúnha intervención ao BNG? Procedemos a votar entonces. Votos a favor? Punto número 4. Aprobación se procede da conta xeral do Concello de Meis do exercicio 2025, expediente 135/2026. Procedo. Sí. Previo dictamen favorable da Comisión Especial de Contas celebrada o pasado 19 de maio de 2026, elevase ao pleno a adopción do seguinte acordo. Primeiro, aprobar a conta xeral do Concello de Meis correspondente ao exercicio 2025 nos propios termos en que aparece rendida. Segundo, render a conta xeral aprobada xunto con toda a documentación que a integra a fiscalización externa do Tribunal de Contas, tal e como se establece no artigo 202.3 do texto refundido da Lei Reguladora de Facendas Locales e en cumprimento dos mandatos da Lei Orgánica 2/2012 do 27 de abril de estabilidade orzamentaria e sustentabilidade financeira e demais normativa concordante. Algúnha intervención? Sí. Boas noites. Nada, en este caso, pues nosotros lo que vamos a hacer es mantener el voto que emitimos el lunes en la Comisión de Hacienda, la abstención, porque evidentemente nosotros, pues este grupo no forma parte en este caso de la planificación de un presupuesto, pero seguimos manteniendo exactamente lo mismo que venimos diciendo hace un par de años, que es que no hay previsión del gasto. Muchas veces el gasto anual tiene más del 30 o 40% ya hipotecado con facturas del año anterior y creo que esto no es la manera de proceder. ¿Alguna intervención o BNG? No. Pues procedemos á votación. Votos a favor? Abstencións? Punto número 5. Aprobación, ratificación, resolución para aprobación do convenio de colaboración entre a Deputación de Pontevedra e o Concello de Meis para a execución da actuación denominada Camiño Escolar Seguro a CPI de Mosteiro, Concello de Meis, no marco do Plan Provincia Extraordinaria 2025, Plan Extra 2025. Procedo a dar lectura. Sí. Na data 24 de abril de 2026 dictouse a resolución número 253 por alcaldía. Elevase ao pleno a mesma para a súa ratificación. No seguinte sentido,
Primeiro, aprobar o texto do convenio a asignar entre a Deputación de Pontevedra e a entidade local Concello de Meis para establecer e concretar o réximen de colaboración entre a Deputación Provincial de Pontevedra e o Concello de Meis para levar a cabo a execución de investimento denominado Camiño Escolar Seguro ao CPI de Mosteiro, Concello de Meis, no marco do Plan Provincia Extraordinaria 2025, Plan Extra 2025. Segundo, notificar o presente acordo á Deputación de Pontevedra. ¿Alguna intervención en relación con este punto? Brevemente, eu creo que este é o exemplo perfecto de que ahora, claro, que este é o exemplo perfecto non pasa nada. Que as diputacións deberían de desaparecer, creo que son fundamentais, independentemente de quen goberne, para botarlle unha mão aos concellos en obras tan importantes como pode ser esa. Vamos. Bueno, eu creo que o objetivo deste punto é aprobar ese convenio. Eu creo que eso sería obxecto de outra discusión, porque, bueno, se non existiran as diputacións, o mellor xestionábamos os concellos directamente os cartos e poderíamos investir exactamente igual pues en este tipo de proxectos que, por suposto, bueno, comparto que son moi importantes para o Concello, pero para todos os concellos, sobre todo para os pequenos que non temos capacidade económica para levar a cabo estas obras, pero tamén é certo que tamén aí hai que recoñecer que para poder presentar estes proxectos hai que ter un plan de concello, un plan do que queres facer, un plan de prioridades e, ademais, proxectos moitas veces maduros e pensados, porque cando aparece un plan destos tens que xa ter un proxecto preparado e, en este caso, pois, a verdade que teño que dicir que nós podía, e se eu dixen un día, estaba vostede diante o presidente da Deputación, que o galla sacaran 2 ou 3 por ano, porque teñemos 2 ou 3 proxectos preparados para presentar. Non obstante, agradecemos ese tipo de plans, como no pasado, pois, agradecemos outro tipo de convenios que permitiron levar a cabo pois, obras importantes para este Concello. Ten a palabra o Berengar. Obviamente vamos a votar a favor. Isto é algo que saben do BNG, non é o noso plan, pero é positivo para o povo, polo tanto vamos a votar a favor. Incluso entre os membros do equipo de goberno, xa fallanos o BNG presentara pola necesidade de isto. En este caso, utilizando a autoridade do colexio, non? Levamos tanto ao colexio como ás AMPAs e aos cidadáns. Non é o noso plan, pero todo o que sexa favorable nos vamos a votar a favor. E, polo tanto, o noso voto é favorable. Votamos entonces, votos a favor. Punto número 6, dación de conta, período medio de pago, primer trimestre do 2026, expediente 695-2026. Puxos a dispor dos señores concelleiros o promedio medio de pago a proveedores do primeiro trimestre de 2026 cunha media de 6,49 días, polo que se cumple a ratio do promedio de pago a proveedores. Bueno, puxos a dispor e dase conta. Punto número 7, dación de conta, execución orzamentaria, primer trimestre de 2026, expediente 696. Tamén puxos a dispor dos señores concelleiros a execución trimestral correspondente ao primer trimestre do ano. E punto número 8, posta en coñecemento de resolucións da alcaldía. Puxos a dispor dos señores concelleiros as resoluciones da alcaldía dictadas dende o último pleno de carácter ordinario que van dende a número 174 a 315. Vale. E con carácter previo pasar ao punto número 9 que é de rogos e preguntas, propoñemos tratar, se vos parece, pola urxencia, unha moción que vai a ser verbal en este caso, que o acordo someter a acordo plenario pois, modificar o horario da celebración dos plenos no verán, nos meses de verán, e manter o horario das 8:30 da tarde para todo o ano. Vamos. Se vos parece ben, primeiro votamos a urxencia, votos a favor da urxencia. E, se vos parece ben, votamos a favor do cambio e de manter durante todo o ano, verán e inverno, o horario das 8:30 da tarde para a celebración dos plenos. Votamos logo votos a favor. E agora sí, punto número 9, rogos e preguntas. Ten a palabra a portavoz. Hago en batería, que son 3 preguntas. Sí. Una, ¿cómo está el tema de la marquesina de Zacante que preguntamos el otro día? Después también estuvimos el otro día por el parque acuático, queríamos saber si hay algún tipo de pensamiento de cómo está ese espacio para poder acotar y ver cómo están en este caso las pistas adyacentes que están todas llenas de arena. Y después también queremos saber si hay algún tipo de previsión sobre la fosa séptica que se va a llevar a cabo en Silvos. Sí. Vale, pois en canto a Marquesina, tuvemos unha reunión despois de que tuveramos aquí o último pleno, pois eso foi aproximadamente un mes,
na que se convocaron a todos os veciños da zona, viñeron, pois non sei, 8, 10, 12 persoas, e tamén tivemos a semana pasada unha reunión pois con outro grupo de persoas, neste caso, pois as familias dos 5 nenos e nenas que collen o autobús ali. Durante esta semana se fixeron xestións para o cambio de marquesina. Teño que dicir que moita xente que asinou agora non está de acordo con que se cambie a marquesina. Non obstante, como sí que hai persoas que sí queren que se cambien, e nós non queremos que haxa ningún tipo de conflito, si queremos que todo o mundo este contento, buscamos unha ubicación unha primeira ubicación na cal unha veciña das que asinou pois cedía unha porción de terreno para colocar a marquesina na súa propiedade, pero que os pais e as nais dos nenos que collen o autobús e que se van a coller o próximo curso, porque algúns son para o próximo curso, non lles gustaba esa ubicación e se vai a colocar en outra ubicación mediante un modelo tamén de cesión, neste caso dunha familia, que unha das familias desos nenos que van ao cole e se van a colocar ali, pois non vai haber que facer cambio nin de parada, o sea, que decir, de liña, van a utilizar a mesma liña, pero a parada vai estar noutro lugar. En canto ao parque acuático, creo que non é novo que desde o Concello, e, bueno, pois hai multitude de reunións e de requerimentos para o arranxo das pistas, e a última novidade é que o vindeiro lunes, o sea, de hoxe nunha semana, teño unha reunión coa empresa que está xestionando o parque acuático para falar dese e de outros temas. E en canto á fosa séptica de Silvoso, pois está contratada, esa está adxudicada, e, bueno, pues creemos que estes días van a empezar as obras. De feito, xa se falou co propietario da finca, porque, bueno, habían sembrado millo, pues vamos a ter que utilizar unha parte onde está sembrado e bueno, pues está... E a empresa dixeron que en 2 semanas empezarían, unhas e pico xa pasou, co cual entendo que se non empeza esta semana, terá que empezar como moi tarde para a vindeira. Vale, gracias. Ten a palabra o portavoz do BNG. Bueno, o 31 de maio este ano remata o prazo para o que son a franxa de limpeza e de biomasa dos núcleos urbanos. Despois de os terroríficos incendios que sufrimos o ano pasado, temos a promesa da Xunta de Galiza en sede parlamentaria de que o 31 de maio estarían limpios os concellos de menores de 1000 habitantes mediante unha adhesión. O Concello de Meis estuvimos facendo os deberes e vimos que está absolutamente adherido a ese convenio. Queremos saber en que proceso está, se xa está limpio todo las franxas ou se está na pique de limpiarse ou como está exactamente. Moitas grazas. Bueno, casi te dou a ti a palabra, se vos parece, porque ahora sería a que gestiona este tema. Sí que estamos adheridos, obviamente. Sí, estamos adheridos, pero, bueno, a obriga é dos propietarios de facer a limpeza nas freixas secundarias. O Concello pode facer unha execución subsidiaria se os propietarios, bueno, ou non se localizan ou non a limpan, pero, bueno, estamos en período, pero, obviamente, estamos en ese período, quer dizer, non está limpio completamente o Concello, porque, vamos, xa se ve que as freixas secundarias non están executadas. De todos modos, creo que ese convenio... Empeza a nosa, o sea, o que é o noso traballo empezaría logo dese período, logo do 31. E non nos cubren todas as faixas, nos cubren un quedan determinado unhas número de hectáreas, kilómetros cuadrados, que para este Concello non é nin a cuarta parte da zona das Son 10 franxas. hectáreas e 12 kilómetros, non? 12 kilómetros, sí. É dicir que non é o suficiente como para manter todas as franxas limpias para o caso de que os propietarios non limpen. É dicir, Imposible. ese Sería convenio... inalcanzable. Sí, é inalcanzable. Quer dizer, o Concello non podría asumir nunca a limpeza de todo o que supón a faixa secundaria deste municipio. Tivechedes algún asunto se puso en contacto co Concello para cumplir a promesa de las limpas ao 31 de maio? Non houve unha reunión para adhesión e nada máis. O que sí é, bueno, que tamén temos que dicir que xa moito antes desa adhesión, en este Concello hai determinadas zonas conflictivas que ante a inoperancia dos propietarios o Concello durante varios anos tuvo que pagar limpezas de zonas pegadas a casas polo risco do lume, en zonas onde hubo incendios e estuvo pegado ás casas non fai tantos anos. E eso asumiu o Concello. Algúnha pregunta máis? Pois se non hai máis preguntas, levantamos a sesión. Moitas gracias.